a importancia de coidar e preservar o medio ambiente. Isto é o que se pretende transmitir aos escolares coas actividades de sensibilización promovidas polo GALP Ría de Arousa, que esta semana recalarán en Ribeira. E este ano, pois, no Concello de Ribeira vai a participar o Colexio Ballón, os nenos de quinto de primaria. Farán unha sesión na aula, na que os rapaces recibirán as explicacións correspondentes ás actividades a desenvolver e con todo aquilo vinculado co cuidado e protección do medio ambiente. E o día seguinte, o venres 15, pois xa terán unha saída de campo e xa porán, pois digamos, entrarán en acción con esa recollida de materiais de refugallo e estarán acompañados, pois, evidentemente, por persoal que os guiará e que os orientará e intentando, bueno, pois facer, aparte de que sea unha xornada lúdica proveitosa, pois intentar conseguir eso, que é a concienciación entre os máis novos de ese cuidado e esa protección do medio. Ademais das sesións teóricas, os cativos realizarán traballo de campo nunha saída á praia, na que recollerán diverso material de refugallo para a súa reciclaxe. E nos vamos a centrar máis no reciclaxe, non? De feito, vamos a ter máis actividades nas aulas, o que se pretende que eles se acostumbren a separar o lixo, non? Por categorías, e tamén, bueno, pues para motivarlos, porque non deixa de ser rapaces, facer como unha especie de concurso con material reciclable que podan ser recollido nas praias ou que poda traer eles mesmos da súa casa, e que podan facer un concurso en donde, bueno, pues se vexa que poda reflejar en algunha figura, en algún tipo de estrutura. As actividades que xa se iniciaron o pasado ano pretenden ademais implicar ás familias na educación ambiental, de xeito que fomenten a recollida selectiva.